Os gaios, Garrulus glandarius, aves da familia dos córvidos, destacan pola súa extraordinaria capacidade para emitir unha ampla variedade de sons. Son expertos imitadores e poden reproducir os cantos doutros paxaros, sons do medio natural e mesmo ruídos artificiais como os humanos ou os procedentes de máquinas. Esta habilidade, froito da súa complexa larinxe e dunha gran intelixencia, resulta fundamental para a súa comunicación, a defensa do territorio e o aviso da presenza de depredadores. Ademais, empregan diferentes tons e chamadas para coordinarse co grupo e advertir doutras ameazas, converténdose en aves extremadamente versátiles e adaptables no seu hábitat.